Boas, estamos de volta. Temos agora con nós aquí ao Colexio Isaac Díaz Pardo. Están con nós tamén para entrevistar. Temos a Xoana e a Antía. Pois nada, vamos adiante. Preséntanos quen temos, Xoana. Boas tardes, estamos aquí falando con Luís, Pablo e Ana, unha mestra e nenos do Isaac Díaz Pardo. E temos unhas preguntas preparadas para vos, vale? Podedes nos decir que experimentos trouxestes de un en un, empezando, non sei, pois por Pablo? Vale, pois nós trouxemos un proxecto de vida saudable onde os de quinto, por exemplo, Luís, trouxeron o apartado de alimentación e nós, os de sexto, o apartado do deporte. Ademais, facemos todo isto porque queremos facer un posto de permanente de kayak na lagoa do Paseo Marítimo. Vale, ti, Luís? Nosotros, como ben explicou Pablo, estamos a falar un pouco sobre a alimentación, as etiquetas dos produtos, como nos engañan, tal. Creo que é un tema moi interesante. Vale, moitas grazas. Canto tempo levades na Coller Ciencia? Eso supoño que irá para min. Levamos, pois, moitos anos xa. Non sei se igual 4 ou 5. Desde que estamos aquí na esplanada, eu penso que xa levades isto é a quinta ocasión. Sí, debe ser a quinta ocasión. Años, sí. Polo menos. Sí. Como mínimo. Eu gustamos vir. Pois a verdade é que de momento viñamos todos os anos. Cada ano hai unha proposta diferente, porque normalmente hai rapaces, os rapaces repiten 2 anos os mesmos rapaces 2 anos, cando están en quinto e cando están en sexto, pero con propostas diferentes. E soemos partir pois, dos intereses deles. No caso de sexto empezou con un proxecto que xa levaron, unha proposta que levaron ao Concello, e despois os de quinto estaban traballando a alimentación saudable, co cal os de sexto, como a nosa proposta era deportiva, unímonos no ámbito do deporte, porque nos chamou moito a atención tamén coñecer os datos que publicaba a OMS, que decía a Organización Mundial da Saúde, que dicía que un 80% da poboación adolescente non cumple coa actividade física que debería facer cada semana. Estades metidos no tema da ciencia na escola? Non temos clube de ciencias, pero sí que traballamos ámbitos científicos todos os anos nas ciencias, sobre todo aplicados ás ciencias naturais. Sí, todos os anos facemos algunhas actividades e algún proxecto de ciencias, porque como ben sabe o voso profe, no currículum actual aparece que se debería facer un proxecto de ciencias todos os anos. Entón, o noso último tema de ciencias sempre é un proxecto. Entón, eles poden escoller do que queiran, pero teñen que facer un proxecto de ciencias. No vosso colexio facedes radio, tele ou prensa? Sí, de feito, eles os dous participaron na radio. A ver, contade. O ano pasado e outro este. Contade como foi a experiencia. Pois moi guai o feito de estar ali arriba observando os nenos mentras contas as noticias, o tempo, novas da actualidade, o teu tema que te tocara, porque cada trimestre habría un tema, por exemplo, deportes, que contabas as noticias de deporte, etcétera. E ti tamén? Nosotros, sí, eu tamén prácticamente o mismo, que está moi guai porque, claro, é como que levas como a voz de todos os nenos. É difícil de explicar, pero está moi guai. Pero gustouche moito, non? Moito. Sí. O ano pasado facíamos un programa diario no recreo. Entón, os rapaces, normalmente a radio encárganse os rapaces de quinto, de primaria. Entón, eles organizaban os programas e ian organizando por grupos, co cal dentro dos grupos establecían diferentes seccións e cada un organizaba a súa sección. Facían cousas
moi curiosas. Incluso había un apartado que era de entrevistas, que era unha vez á semana, e traían incluso xente moi coñecida, verdade? Sí, como Mandallo. Na vosa escola faces actividades como concursos, charlas... Sí, esas normalmente facémolas a nivel de centro. Facemos charlas moi a miúdo, talleres tamén moi a miúdo, de diferentes ámbitos, e despois concursos, sí, os típicos que facemos en todos os colexios, que se o de postal de Nadal, que se os de no entroido, etc. E que igual as dixiñes que a premisa era investigar un poquinho do colexio para preparar a entrevista, non solamente preguntar sobre o que había hoxe aquí, porque por iso digo que a entrevista está aberta a máis, vale? Por iso non solamente nos teñimos aos proxectos. Sí, a verdade é que temos moitísimos proxectos, facemos moitísimas cousas no cole, máis das que despois se ven. Gustabas a ciencia? Bastante, la verdad. Creo que es un apartado, en mi opinión, que aunque tiene muchas respuestas y a veces es bastante complicado, yo creo que si lo puedes entender bien, es muy guay. Ademais, é unha das materias que desperta a curiosidade en ti, porque iso tamén depende da opinión, pero, por exemplo, a min lengua non me desperta curiosidade, non me diverte tanto como ciencias naturais ou ciencias sociais. Pero dicíasme que che gustaba a radio. Sí? Gustouche? Sí, me gustoume moito. Pois eso é lengua pura e dura. Esa é materia de lengua. Pero non é mismo falar que escribir. Pero ti para facer as entrevistas tiñas que escribilas, verdad? Pero en grupo, eso molaba máis Bueno, porque... pero escribías. Sí, a ver, sí. Todo é enfoque. Todo é enfoque. Sí. Por eso, esta ciencia é divertida porque podes vir e facer estas cousas que son moi vistosas. Se solamente estiveras mirando por un libriño ou cosa, sería máis aburrida. Todo é enfoque. Todo ten o seu punto chulo. Sí, eu creo que o tema das ciencias gustalles moito, porque unha, que lles gusta moito a historia, non saciais, verdade, que sempre estabades pensando en que queríades que vos falasen de historia, e despois as ciencias porque lle chama moito a atención e está moi vinculado con experimentos de todo tipo. Entón, esas cousas que poden facer de xeito manipulativo chamalles moitísimo máis a atención. En lengua, relacionado máis con escribir, verdade? Gramática e todo. Gramática, esas cousas, pero en realidade se lle gusta, porque as actividades orais ou as presentacións, non vos gustaban as presentacións? Non che gusta? Ai, Por ejemplo, a mí esto me gusta y es prácticamente lengua. Pois isto é unha parte de lengua importante, a É unha oralidade. parte, Claro que sí. Bueno, e ata aquí a nosa entrevista, así que moitas gracias. grazas a vos por invitarme. Gracias. Moitas grazas.